O Portus Apostoli anuncia a súa primeira fichase. Trátase de Rafinha, xogador brasileiro procedente do Casi Futsal, dun club cazajo. O Noia Portus Apostoli presenta a súa primeira cara nova para a vindeira campaña. A 22-23 será unha temporada histórica para o Club Noia es estreándose en primeira división, polo que se suma o proxecto Rafael Luan Bailer, coñecido deportivamente como Rafinha. O brasileiro chega por cente do Casipi Futsal Club Cazajo. Rafinha é un ala peche hábil en numerosas facetas do xogo, segundo apuntan dende o club. Destaca por ser un especialista en balón parado e pola súa chegada dende atrás, incorporándose ao ataque sorprendendo e facendo dano chegando dende a defensa. Desenvolveu a maior parte da súa carreira no seu país. Comezou a xogar no Ciajín Futsal Maringá. Tamén xogou no de Erin Futsal, no Blumenau Futsal e rematou o 2021 conquistando a Liga Brasileira co Cascabel Futsal. No 2022 fixas as maletas emprendeu a súa primeira aventura fora de Brasil e incorporouse ao Casipi Futsal Club de Kazajistán. A chegada de Rafinha Noia súmase a renovacións de Dullabá, Bruno Gómez e Pirata, ademais do adestrador Marlon Velasco.